O Rascas, soldo da túa vida da ONCE, deixou o pasado martes en Boiro un premio de 2.000 euros ao mes durante 15 anos. En total, 360.000 euros. O vendedor da ONCE, Brais Martínez, foi o encargado de vender o boleto premiado. Para él, toda unha sorpresa, como tamén o foi para o propio gañador. Entereime porque veu anda a min, que ele hasta pensaba que non tiña nada. Bueno, reviseillo e xa me din conta, xa yo dixen. Bueno, foi unha alegría para os dous. É o mellor deste traballo, cando das así unha alegría. A pesar de levar pouco tempo como vendedor da ONCE, Brais xa leva repartidos varios premios importantes. No, xa din, o mes pasado xa din 64.000 euros nun Eurojapo. Estamos de racha aquí en Boiro. Hoxe, como ven facendo dende hai algo máis de medio ano, continuaba vendendo cupóns na Rúa Peonil, nun dos seus lugares habituais. Se cadra, as vendas estes días aumentan un pouco máis, porque, como di, o feito de dar un premio sempre atrae a máis clientes. Sí, a ver, sempre chama un pouquinho máis, a xente que ven a preguntar e así, bueno, sí, algo sí que se nota. Sen querer desvelar a súa identidade, si dixo que o afortunado era un dos seus clientes habituais. E vaites, ti a saber, o mellor tampouco estaba tan lonxe.